Pois cando o meu marido tuvo un accidente e quedei eu sola no barco, pois fun a primeira muller que fun eu sola a mariscar a flote. Antes non había ido ningunha muller sola. E dicíame, atréveste? E eu, bueno, pois hai que atreverse. E fun, axudaronme algúns mariñeiros, e eu fun sola. Hasta que depois embarcou outra vez a miña filla, fomos as dúas. Mira, dificultades non hai ningunha. Si ti levas máis tempo ou menos tempo, porque non tes a forza física que ten un home, pero ti con máis tempo colles igual a mesma cantidad. Dicen, foche valiente? Non, eu estaba acostumbrada a ir e fun. Si, unha persona sola non a recomendo, non, porque un día de vento para coller un cabo e un rizón, pois un vai ao motor e outro vai collendo o cabo. Unha persona sola un día de vento ou de unhas marés moi vivas que te arrastra moita corriente, pois é máis difícil. Temos un horario de 8 a 2 e no Bran de 7 a 2, por culpa de que fai moito calor, moito sol. Vaise a mañan cedo, collese o angazo, botase a agua, marease, traese o que se colle, meixas, berberechos. O que me gusta é que haixa moito para coller rápido, e que sean boas e que as paguen ben. Ese é o máis importante. Sí, é moi vicioso ir ao mar. Sí, engancha moito. Entre o ambiente, mas poñerte a coller, é moi vicioso coller as ameixas. Moita representación de a flote que nos represente aos da flote non temos. Estamos máis ben un pouco arrinconados a xente da flote de marisqueo, porque dentro da cofradía pois hai outros colectivos que son os naseiros, que tamén agora en noviembre, diciembre e enero van a mariscar tamén, pero eles como teñen outra actividade todo o ano, pois non van máis que eses 3 meses a mariscar. E nós o que é o marisqueo non temos moito que nos represente. Non pide nadie, esta zona é mellor ou esta hai que sementar, non temos bons representantes en ese aspecto, no marisqueo a flote. Si o que hai é moi solidario os de a flote, é que se un día de temporal estás no mar, estamos pendientes uns dos outros, a ver aquel que se lle soltou o barco. Entón, a nivel económico, vos gañades máis incluso que as mariscadoras a pé? Bruto sí, pero nós temos gastos de gasolina, de un motor que se che rompe, o seguro é máis caro tamén de a flote que de a pé. Vimos ganando máis ou menos unha cousa parecida, uns que os outros. É que se non tes carácter traballar no medio de tantos homes, tes que telo. É que se estás así agachadiña, dice, mira, esa é parva. E mira, pobre e parva son 2 perdas. Ser pobre solo, pero parva non.